Ola, como lles vai? Estou certo de que moi ben e alégrame moito que así sexa porque teño algo importante que comunicarlles. Verán, a cousa é que a TVG convocou un certame de proxectos para un curso de iniciación ao idioma galego e, por extraño que pareza, gañámolo nós. Un servidor e estes amigos, humildes marionetas condenadas ao exilio dun vello fallado entre trastos inútis. Pois ben, hoxe honrámonos en presentarlles a primeira lección. O que pasa é que... O que pasa é que... O que pasa é que temos que facelo en segredo, porque contamos cuns colaboradores que ignoran que o son. Silencio, por favor. Perdón. Imponse o disimulo porque os nosos colaboradores son eses, os donos da casa. Chamou a rapaza. Sí? Como está? Leda como a unha xouxere. Está feliz. Non me extraña. Os da universidade son quizáis os anos máis ilusionados das nosas vidas. Sobre todo se os pasas lonxe a moitos kilómetros da casa. Moi mal che vai a ti na casa. Mal non, pero tamén me gustaría estudiar fora, en Madrid ou Barcelona. E non digamos en París ou Londres ou Roma, aínda que non o estivese tanto. Eso é lóxico, Xaquín. Porque os fillos queredes andar o voso aire e facer o que vos peta. E aínda que os pais non o pretendamos, a nosa presencia sempre vos condiciona. Certo. Sí, supoño que Olalla non vai esquecer estes anos na vida. Aínda que estea tan lonxe, estou moi leda de que atinase a hora de escoller a súa carreira. É moi orgullosa do ben que o está a facer. É unha rapaza moi asisada e responsable. Sí, moito. A verdade é que non nos podemos queixar. E tivemos moita sorte cos fillos. Só de los tres moi vos. De vos tampouco non hai queixa. Por certo, que sabemos do Pillabán? O Pillabán chamou para dicir que están a facer unha viaxe preciosa, que o tempo é boísimo e que pasaron o día xogando a pelota na praia. Ajá, moi ben. Aí tes, cada cousa ten o seu tempo. Os 12 anos poucas cousas poden gustar tanto como as excursións do colexio. Claro, eso non ten volta. Un tempo para cada cousa, e cada cousa ao seu tempo. Dixo que chamaría desde o hotel para falar contigo. Ah, sí? Aí o tes. Ajá, pois alá vou. Pregúntalle cantos goles lle meteron. Diga. Hola, Cuco, que tal? Como vai iso, Que está chovendo. Os nosos involuntarios colaboradores son os membros dunha familia como a tantas outras desta terra nosa. O pai, Roxerio Bouza Regueiro, traballa de administrativo nunha entidade bancaria na Coruña. A nai, Cristina Barcia Sesta, adícase á dobraxe de películas para a TVG. O fillo maior, Xaquín, de 19 anos, estudia segundo de informática na Escola da Coruña. A filla, Olalla, ten 18 cumpridos en Nadal e fai ciencias da información en Madrid. O Pillabán, o fillo pequeno, leva o nome do pai, pero na casa dinlle Cuco, sen que ninguén saiba dicir por qué. Ten 12 anos e estudia sexto de XB nun colexio público. Moi ben, agora se nolo permiten, presentarémonos nós, os moradores do fallado, sempre cercans o sol e as estrelas. Aquí, á miña dereita, Don Severo, que anda polos 80, pero está como un rapaz. É viúvo. Eu son Leonardo, teño 40 anos, son solteiro e sen compromiso. O meu carón, o ordenador, a quen chamamos Chip. Moi novo aínda e sen compromiso tamén. E naquel recanto, sempre nos recantos máis escuros, Xurxo e Antía, no mellor da vida, como ven. No somos noivos, estamos moi namorados.
Habemos casar en canto poidamos. Xa era hora. Falta fai. Ben, agora que xa nos coñecen, confío en que nos acepten nos seus fogares e cheguen a querernos, non si? Para rematar esta primeira lección, imos ver coa axuda de Chip e escoitar nas voces dos meus compañeiros a relación dos membros máis importantes dunha familia. Estades dispostos? Pois vamos aló. Avó, o pai do pai ou o pai da nai. Avoa, a nai do pai ou a nai da nai. Pai, home que ten fillos. Nai, muller que ten fillos. Fillo, home respecto dos seus pais. Filla, muller respecto dos seus pais. Irmán, fillo dos mesmos pais. Irmá, filla dos mesmos pais. Curmán, fillo dos tíos. Curmá, filla dos tíos. Sogro, pai do home respeto da muller ou pai da muller respeto do home. Sogra, nai do home respeto da muller ou nai da muller respeto do home. Xenro, home da filla. Nora, muller do fillo. Neto, fillo do fillo ou da filla. Neta, filla do fillo ou da filla. Bisneto, fillo do neto ou da neta. Bisneta, filla do neto ou da neta. Sobriño, fillo dos tíos. Sobriña, filla dos tíos. Padriño, home que presenta a quen recibe o sacramento do bautismo. Madriña, muller que presenta quen recibe o sacramento do bautismo. Afillado, home en relación co seu padriño ou coa súa madriña. Afillada, muller en relación co seu padriño ou coa súa madriña. Compadre, o padriño en relación ao pai e a nai do afillado. Comadre, a madriña en relación ao pai e a nai do afillado. Pois isto foi todo por hoxe, amigos. Ao longo de 50 leccións semellantes a esta, que agora remata, estaremos nesta pantalla para ofrecerlles un curso de iniciación ao idioma galego falado e escrito. Confiamos en contar coa súa atención. Adeus. Adeus. Adeus, amigos. Adeus. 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 Ola. Lémbranse de min? Estou seguro de que sí, porque sempre me dixeron que teño un rostro que non se esquece doadamente. Son Leonardo,
Por certo que Leonardo é un dos nomes que en Galicia lle damos ao demo. Pero non importa, en Galicia dicimos que o demo non é tan feio como pintan. Ademais, entre nós, algo de demo teño. Polo menos eso din elas. Aquí comigo están Don Severo, que non sei por que lle poñerían ese nome, Chip, o noso intelixente ordenador, e por algún sitio estarán. Teñen que estar, digo eu. Pero, onde? Ah, sí, velaí están Antía e Xurxo. Hai que comprendelos. Hola. Teñen moito labor atrasado. O que non lle hai é respeto. Son tan novos. Que non, Chip. Primeiro temos que ir cos donos da casa. Vale, vale, non se fale máis. É que Chip está moi inquedo porque dispuxo para vostedes un cadro co alfabeto galego. E quere mostralo xa. Pois veña, cando queiras, Chip. A, B, C, C, D, E, F, G, H, I, L, L, M, N, Ñ, O, P, Q, Q, R, S, T, U, V, X, Z. No alfabeto galego non existen as letras iota, K, W e Y. Tamén deben saber que os nomes das letras pertencen ao xénero masculino, polo que debemos dicir o A, o B, o Che, o S, o T, etc. E agora sí, imos cos nosos amigos e colaboradores Roxerio, Cristina e Xaquín. Xa saben que Olalla, a filla, está en Madrid estudiando xornalismo e que Cuco vai nunha excursión do colexio ás Rías Baixas. Hoxe os pais e o fillo máis vello dispóñense a pasar as últimas horas do día vendo a tele. Escoitemos. A fabricación das 4 novas máquinas comenzará asiña e estarán listas a primeiros de xaneiro para poñelas a punto cara ao vindeiro mundial que comenzará en Xapón no mes de marzo. No sorteo da Organización Nacional de Cegos celebrado hoxe resultou premiado o número 7781 07781. Sabedes que boto de menos o anano? Extrañámolo todos. Estivo todo o día a casa tan calada. Imos xa coas previsións meteorológicas. Son as 9, aínda non chamou. Aínda non. Toda a fin de semana, os ventos... Pero xa non a tardar, non teñas medo, que non se deita sen falar contigo, home. Sí, sodes tan amigos como se tivese de los mesmos anos. Os tres sabedes que voso pai é un mimoseiro. Son mimoseiro eu. Na vida tiven un mimo, nin yo dei a ningún fillo. Están os tres aí para dicilo. Eso é verdade, sempre fuches un pai moi recto. Ai, sí, ó. Xa estamos, ó. Cada un é como é. Eu non podo ser de outra maneira. Non, desde logo. Ademais, se hei de tratar os fillos sinalando distancias, prefiro non telos. Xa ora, pero quen sabe o mellor xeito? Hai anos nos Estados Unidos deixaban que os nenos fixisen o que lles petaba, para que medrasen sen pexas. Agora xa teñen outro sistema. E quen sabe cantos han probar aínda. Claro. Pero a nós non nos foi mal con oso.
A todo isto, que poñen hoxe na tele? A ver... Hai un telefilme. Bo? Ai, sí, creo que é un telefilme bo. Comentáronme que está moi ben feito. No comentario que fan del no xornal di que é moi divertido. Home, iso está ben. Rir é bo. É unha serie inglesa, e xa sabes que no humor os ingleses son os mellores. Sen dúbida. A ver que tal é a dobraxe. Seguro que bo. A dobraxe que se fai hoxe en Galicia é de calidade. Non é verdade, mamá? Non me negaredes que en pouco tempo mellorou moito. Tiña que ser, muller. Apareceron novas voces, colleron experiencia. Por que non ían ser vos os actores e as actrices de dobraxe en galego? Sí, sobre todo as actrices. Xa empezamos. A que non sabedes o que voto en falta na tele? Que? Un curso de galego. Pois sí, a estas horas viría ben. Dá moito traballo, pero han facelo. Imaxinan vostedes a cara que porían Roxerio, Cristina e Xaquín se soubesen que ese curso de galego que eles desexan está a gravarse aquí, na súa casa? Algún día terán que sabelo, claro. Ben, hoxe imos ver a conxugación do presente de indicativo de algúns verbos que saíron na conversa dos nosos amigos. Primeiro do verbo ser. Logo, Chip, ti faralo despois. Mozos? Sí, Se sodes tan amables, don Severo, fai o favor. eu son. Ti es. El é. Ela é. Nós somos. Vos sodes. Eles son. Sí, moi ben, Chip, agora a ti. Vaiamos agora co verbo estar. Como é o presente de indicativo? Eu estou. Ti estás. El está. Ela está. Nós estamos. Vos estades. Eles están. En verdade, ela está. Como está? Ai. Que pouca vergonza aos seus anos. Estás disposto, Chip? Pois vamos aló. Vimos xa o presente de indicativo de dous verbos importantes. Ser e estar. Vaiamos agora con outro verbo auxiliar moi necesario. O haber. Eu hei. Ti has. El ha. Ela ha. Nós habemos. Vos sabedes. Eles han. Eu non creo nas meigas, pero a velas hainas. Sí, imos aló? Nós habemos volver con novas leccións que permitan clarexar as cuestións máis importantes do noso idioma. E xa que estamos a rematar e facémolo conxugando verbos, lembren sempre que en galego non existen tempos compostos. Non o esquezan. Nunca diremos afeito, se non fixo. Nin había estado, se non estivera. Non o esquezan. Adeus.
Ola! Que tal? Como lles vai? Pode que vostedes se decatasen na lección anterior de que en galego temos 7 vocais. 7 e non 5. Porque o E máis lo poden ser pechados ou abertos. Xa saben que os nomes das letras son en galego do xénero masculino. Dicimos o E, o A, o B, o M, etc. Pero volvamos ás vocais abertas e pechadas. Non é o mesmo E o da voz 7 que o da voz cedo. En 7 temos un E aberto, en cedo un E pechado. Non é o mesmo o da voz home que o da voz tolo. O de home é aberto. O de tolo é pechado. Imos ver uns xogos fonéticos coa colaboración dos meus compañeiros. Don Severo, por favor, pode facernos un xogo fonético cun O aberto e outro pechado? Podo, sí, señor. Vexamos. O oso rompeu un oso. Moi ben, que enxeñoso. Decátanse vostedes? O de oso animal é pechado, oso. O da parte do corpo é aberto, oso. O oso rompeu un oso. Moi ben, Chip, moi ben. Eso é. Por favor, Xurxo e Antía, podedes facer vos outro xogo co E aberto e o E pechado? O P O P non se ten de P. Claro, o P, a letra P, ten E pechado. En troques, o P, o remate da perna, ten E aberto. O P non se ten de pé. A ver, escribe, Chip. O P non se ten de pé. Agora, se os queridos compañeiros mo permiten, vou facer tamén eu o meu xogo. A pola anda pola pola. Collérono? Temos dous os pechados, os dous primeiros, e outro aberto, o da palabra final. A pola, galiña, anda pola pola, da árbore. Que divertido, non lles parece? Sí, Chip. A ver como escribes eso. Sabes que non fas nada malas fotos, Anano. Se chego a ter unha cámara boa, ías ver. Non as fago eu así, nin tolo. Que nas fai ben, mamá? Sí, mamá, sí. E Olaia tamén. Pero papá... Papá ten boa vontade. Pásalle como a min. Tío que non tese paciencia. Non. O que teño é moito despiste. Despiste. Mira, isto é Cambados. Sí, a praza de Fefiñáns. Hai ben tempo que non vou a Cambados tanto como me gusta. Ainda fomos con papá, mamá e Olaia fai mañá 2 anos. 2 anos? Sí, polo verán, non te lembras? Ah, sí. Fomos todos e dormimos no parador.
Eu fun outra vez con 2 amigos de acampada. Botaramos 10 días polas Rías Baixas. Pero aí tes, ao ver estas fotos, teño ganas de volver alo. Pois vai. Se papá me empresta o coche, o mesmo vou o domingo. Non me digan que non é unha gozada escoitar a conversa entre estes dous irmáns. A verdade é que todos os membros da familia son extraordinarios. Vostedes aínda non coñecen a Olalla, a rapaza, porque está en Madrid. Pero en canto veña de vacacións han comprobar que é unha verdadeira xoia. Se non fosen así, non contaríamos con eles para facermos este curso de galego. Nós somos xente moi seria. Non si, Chip? Pero agora, volvamos ao salón onde temos xa a familia en animada conversa. Que? Cantos acertos temos, eh? Na que máis, 2. Cantos hai na que cubrín eu? Ti e mamá tedes 2. Olalla e máis eu, 1. E papá, nin o primeiro. Pois non hai queixa. Xa está ben, oh. Xa está ben, xa está ben. Pero que A che villa pasou? do cuarto de baño que hai que amañar, así, a traidora faime sempre a mesma xogada. E eu callo como un parvo, non bota unha pinga de auga. E eu veño a abrir, e de súpeto bota toda xunta e ponme pingando, mira. Si, hai que chamalo Se fontaneiro. o chamas mañá. Mamá, emprestasmo o xornal? Oh, sinto, xa fixen o crucigrama. Vaya, sempre chego tarde. Eu voume. Teño sono e aínda vou repasar uns apuntamentos. Un biquiño moi forte, corazón. Deica mañá, pillabán. Dei que mañá. Leva isto de paso. Hamilton, xa lle mostrache as fotos a papá? Ah, sí, xa as viu. Sí. Mostroumas en canto cheguei. Están moi ben. Ten boa maña para a fotografía, eh? Saiu a ti. A min saíches ti para a túa desgracia. Xa ven que o bo humor non falta nesta casa. As conversas que escoitamos hoxe e os días anteriores van darnos material de traballo para as próximas leccións. Na seguinte, conxugaremos algúns tempos de verbos e estudiaremos un vocabulario. Adeus, que vostedes o pasen ben. Adeus, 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 Ata mañá. adeus, adeus.
estreliñas, todas do ceo. Tamén eu choro, tamén eu choro, cando non me alumean eses teus ollos. Ola, como ven a chegada das cámaras pillounos de cheo no ensaio. Pero non importa, porque xa rematamos. As leccións de hoxe e mañá servirán para aclarexar as dúbidas que vostedes poidan ter canto ao vocabulario empregado nas anteriores. E ademais permitiránnos conxugar algúns tempos de verbos que xa estivemos a usar. Perdón, pero penso que a miña presencia é necesaria na dirección do coro. Vou aló mentres vostedes ven agora a cabeceira do programa. Dos penedos choran as estreliñas, todas do ceo. Tamén eu choro, tamén eu choro. E agora imos lembrar algún anaco da conversa que os nosos colaboradores tiveron na lección primeira. Chamou a rapaza. Sí, como está? Leda como unha xóuxere. Leda como unha xóuxere. Coido que esta frase precisa unha explicación. Anoten, por favor, as dúas verbas. Leda e a xóuxere. Sí, supoño que Olalla non vai esquecer estes anos na vida. Aínda que estea tan lonxe, estou moi leda de que atinase a hora de escoller a carreira. É moi orgullosa do ben que a está a facer. Neste parágrafo hai varias verbas que debemos ter en conta. Esquecer, lonxe e orgullosa. Colléronas? É unha rapaza moi asisada e responsable. Moito. Asisada. O Pillabán chamou para dicir que están a facer unha viaxe preciosa, que o tempo é boísimo e que pasaron o día xogando a pelota na praia. Unha viaxe preciosa. Comentaremos a voz viaxe. Chip, Don Severo, Antía, Xurxo, todos dispostos? Pois vamos aló. Leda, con bo ánimo para a diversión. O masculino é ledo. A xóuxere, bola oca de aceiro ou doutro material con algo dentro que soe. Esquecer, deixar sair da memoria. Olvidar. Outra variante é esquencer. O contrario de esquecer e esquencer é lembrar. Esquecer ou esquencer. Sair da memoria. Lembrar, guardar na memoria. Lonxe, a moita distancia. Orgullosa, que ten sentimento lexítimo da propia dignidade. De alguén con exceso de estima dos propios méritos, dice que ten fachenda, que é fachendoso. Asisada, que obra con prudencia e cordura. O masculino é asisado. Viaxe. Ida a calquera lugar. Nótese que en galego, viaxe é do xénero feminino. Moi ben. Vayamos agora coa conversa da lección 2. Sabedes que boto de menos o anano?
Anano. Xa ahora, pero ninguén sabe cal é o mellor xeito. Xa ora é xeito. Deixaban que os nenos fixesen o que lle espetaba. Para que medrasen sen pexas. Pexas. Home, eso está ben. Rir é bo. Dúas verbas. Rir e bo. Seguro que boa. A dobrase que se fai hoxe en Galicia é de calidade. Dobraxe. Ben, con estas palabras arranxamos o vocabulario da lección 2. Anano. Dice do que é máis pequeno do normal na súa especie. Xa ora. Desde logo que sí, claro que sí. Xeito, maneira, tamén pode ser habilidade ou maña para facer algo. E aínda arte ou gracia da persoa. Quen ten xeito é xeitoso ou xeitosa segundo o sexo. Tócalle a vostede, don Severo. Explique rir. Non, eu non. Que o explique outro. Ben, pois, Antía, por favor. Rir. Celebrar con risa algo que fai ou di alguén. Así, por exemplo. Bah. Bo. Inclinado a facer ben. O feminino é boa. Dobraxe. Técnica para poñer voz ás películas. En galego ten xénero feminino. Don Severo tiña pexas para explicar a palabra rir. Pexa é molestia, embarazo, impedimento. Vayamos coa lección 3. Non as fago eu así, nin tolo. Tolo. Papá ten boa vontade. Pásalle como a min. Vontade. Sí, polo verán, non te lembras. Verán. A villa do cuarto de baño que hai que amañala. A traidora faime sempre a mesma xogada. Non bota unha pinga d'auga. Eu, veña a abrir, e de súpeto bota toda xunta e ponme pingando, mira. Villa, parvo, pinga, de súpeto. Eu voume. Teño sono e aínda teño que repasar algúns apuntamentos. Sono. E con esta rematamos. Imos en perda de tempo co vocabulario da lección 3. Tolo, que perdeu a razón, louco. Deses hai moitos. Vontade. Neste caso, forza que nos move a facer as cousas. Algúnas fanse porque non hai vontade. Villa, chave para pechar e abrir o paso dun líquido nun conducto. Parvo, que non ten intelixencia. Abundan tanto como os tolos. Pinga, pequena cantidade dun líquido. D'alguén que chora, dice que lle pinga o moco. De súpeto, inesperadamente, de repente. Sono, gana de dormir. Teñas en conta que en galego existe tamén a voz soño, que dá nome aos fenómenos psíquicos que se manifestan durante o sono. Verán, a estación máis calorosa do ano. As outras son primavera, outono e inverno. Sí, 4 son as estacións do ano e por eso hai estacións para todos os gustos. Cal é a túa estación preferida, Xurxo? A primavera. A primavera. O sangue altera. E ti, Antía, cal prefires? Non mo digas que o adiviño. O verán. Oh. Sabíao, o verán, o mar, a praia, o bikini, o topless, o tanga. Ai! A min gústame o inverno. Non me extraña. E ti, Chip, tes algunha estación preferida?
Claro, claro, meu pequeno e grande amigo, a ti tanto che ten. A miña estación, o outono. Eu amo eses días do outono en que nin vai frío nin calor, en que se está o mesmo de ben o sol que a sombra, eses días que chamamos o veranciño de San Martiño. Que lle queren? Son un romántico. Quen canta aí? Non sei, pero cantan moi ben. Cantamos, non? Sí, por favor, cantemos. Sí, cantemos. Anímanse vostedes? Fannos a honra de acompañarnos no coro? Imos aló? Que tal? Teñen xa papel e lápiz ou pluma ou bolígrafo? Se non nos colleron aínda, fágano axiña porque imos de contado coa lección 5. Lembran vostedes estas escenas dunha lección anterior? Hai ben tempo que non vou a Cambados tanto como me gusta. Oíron? Xaquín dixo, hai ben tempo que non vou a Cambados. Hai ben tempo. Chip, por favor, escribe. Perfecto, escoiten agora a Cuco. Ainda fomos con papá, mamá e Olalla fai mañá 2 anos. Oírono? Cuco dixo fai mañá 2 anos. Chip, que dixo Cuco? Agora, Chip, por favor, escribe as dúas expresións. Por que un emprega o verbo haber e outro o facer? A resposta é doada. Dicimos hai cando falamos dun tempo aproximado ou indeterminado. Hai tempo, hai ben tempo, hai moito tempo, hai 5 anos, hai meses, hai unhas semanas, hai días, pero dicimos fai cando falamos dun tempo que se cumpre exactamente. Fai mañá 2 anos, fai hoxe 3 meses, mañá fai anos que casamos, entendérono? Xa ora. Atenten agora a estoutras escenas tamén tomadas da lección anterior. Se chego a ter unha boa cámara, ías ver. Oírono? Cuco dixo ías ver. Chip, se és tan amable... Moi ben, a ver estoutra escena. Eu voume. Teño sono e aínda vou repasar uns apuntamentos. Vou repasar. Cuco dixo vou repasar. Que dixo Cuco, Chip?
Eso é. Agora, Chip, as dúas expresións xuntas, por favor. Aí teñen, ías ver, vou repasar. Nos dous casos, unha forma do verbo ir. Ías, vou, seguida dun infinitivo. Ver, repasar, sen a preposición a entre eles. Dicimos, ías ver, e non, ías a ver. Vou repasar, e non, vou a repasar. Entendérono? Supoño que sí. Pero coa inestimable colaboración dos meus compañeiros imos poñer algúns exemplos máis. Decatáronse, dixen, imos poñer. O verbo ir cun infinitivo. Chip. Sen a preposición a entre eles. É unha regra fixa. O verbo ir seguido dun infinitivo nunca levará a preposición a. Don Severo, quere poñer algún exemplo? Quero, sí, señor. Vou protestar pola desvergonza destes rapaces que me van a acabar coa paciencia. Vale, vale, don Severo. Xa chegan eses dous. Chip, recollíchelos? Eso é. Vou protestar. Van a acabar. Nunca diremos vou a protestar, van a acabar. Non, sobra a preposición. Mozos, podedes vos... Imos casar moi axiña. Que ben, que tenros. Pero, don Severo, non se alporice con eles. Son de cousas da idade. Chip? Imos casar. Sí, señor, moi ben. Por certo, reparen en que en galego dicimos casar e non casarse. Casar non é un verbo reflexivo e, polo mesmo, non poderemos dicir caseime nin casáronse. Nada deso. Hai que dicir casei, casaron, casaron Xurxo e Antía? Non, aínda non casaron, pero xa casarán. Que pasa, Chip? Pois, supoño que sí, calquera día. Ti non queres que casen, Chip? Comprendo, meu pequeno amigo. A ti gusta Chantía, non si? Enténdote moi ben, querido Chip, porque a verdade é que tamén a min me gusta. E moito. Agora imos conxugar o presente de indicativo duns verbos que estivemos a empregar en todas as leccións. Ter, facer e ir. Prégolle a nosa feliz parelliña que me axude. Primeiro co verbo ter, por favor. Eu teño. Ti tes, El ten. ela ten, Nos temos. Vostedes. Eles teñen mocidade, pulo, amor, paixón. Oh. Chip, imos aló? Bravo, estupendo. Sen perda de tempo, imos co verbo facer. Eu fago. ti fas, El fai. ela fai, Nos facemos. facemos. Vos facedes. Eles fan. Chip, por favor, pantalla. Don Severo, pode vostede co presente de indicativo do verbo ir? Eu vou. Por favor, mociños, seguide vos. Sí, Ti vas, el vai. ela vai, Nos imos. Vos ides. Eles van. Chip, por favor, axiña. Para rematar, reparen en que en galego distinguimos entre as formas interrogativa e enunciativa do presente, imos, imos, e a do imperativo, vamos. Dicimos, imos aló,
E, veña, vamos. Mais nada. Adeus. Ola! Perdoe que non poida conter a risa. Pero é que don Severo acaba de contarnos algo que viu nun restaurante. Perdón, pídolles perdón. Pois resulta que don Severo foi a un restaurante onde había un letreiro que dicía... Que dicía... Non podo. Por favor, Chip, escribe tío que dicía o cartel do restaurante. Atendan, por favor, a conversa que a nai e o fillo teñen na cociña. Mamá, vou axudar Chanchelo lavalouzas. Moi ben, pois toma os pratos. Ponos ben, Poño os pratos chans cos fondos ou non? Tanto ten. A ver que ven polas cuncas, a tixola e a pota. A ver que ven a pos. Vou pechar a fiestra, que entra o frío. Vai moito vento, o vir da escola por pouco tira comigo. É que non debes ir na bicicleta. A bici é para o bo tempo. Algo hai por aí aberto que mira como bate a porta do corredor. Vou ver. As culleres... Os coitelos... Os garfos... Os vasos. Rematei. Pois ala, corazonciño, que xa son as 3:15, eche moita hora. Ben chego. Se vas a pé, faiche falla o tempo. Pero vou na bici. Pois vai a modiño, Non teñas medo. A conversa que Cuco e Cristina acaban de manter permítenos sinalar as formas do artigo determinado. Dicimos o reloxo, a fiestra, os coitelos, as culleres. Pois ben, o, as, os, as son as formas do artigo determinado que Chip vai reflexar na pantalla. Por eso Cuco di o lavalouzas, os pratos e a nai, a tixola e as cuncas. Existen unhas segundas formas do artigo determinado que se usan en certos casos. Podes indicalas, Chip?
Cando usamos lo e non o, la e non a, los e non os, las e non as, en varios casos. Quere axudarme a sinalalos, don Severo? Como non, don Leonardo? Vexamos. Primeiro, despois das formas verbais que rematen en R ou en S. No canto de vou coller o libro, dicimos e escribimos vou coller o libro. Na vez de imos ver a televisión, dicimos e escribimos imos ver a televisión. Permítame, don Severo. Observen que nestes casos o verbo perde o R final e colle un guión ou trazo. Imos ver a televisión. Vou coller o libro. Moi ben. Continúe, faga o favor. Na vez de perdiches os cartos, dicimos e escribimos perdiche los cartos. No canto de quitoulles as ganas, dicimos e escribimos quitoulle las ganas. Con permiso, don Severo. Como poden ver nestes casos, tanto o verbo como o pronome perden o S final e collen un guión. E aínda utilizamos o guión coa segunda forma do artigo no adverbio interrogativo que aparece en frases como ulo libro, ula agulla, que significan onde está o libro, onde está a agulla. Gracias, don Severo. Xurxo, Antía, seguides vos? Tamén empregaremos lo, la, los, las, no canto de o, a, os, as. Despois de ambos, entrambos e todos cos seus femininos. Por exemplo, dicimos e escribimos ambos os dous, ambas as dúas, entrambos os nenos, entrambas as nenas. Todos os homes, todas as mulleres. O mesmo pasa cando o artigo vai despois das preposicións por e tras e da conxunción copulativa máis. Así, por exemplo, dicimos e escribimos vai polo carreiro, ven pola estrada, está tralo valado, túa filla é maila miña. Observen que en todos estes casos non hai guión ningún. Atendamos agora a estoutra conversa dos nosos colaboradores. Xaquín, hoxe teño dobraxe, vas vir cedo. Pode que ao sair da escola vaya un anaco a casa dun amigo. E que mercou uns discos boísimos e imos escoitalos. Vos soiños. Non, van tamén unhas amigas. Son guapas ou gustalle a música? As dúas cousas. Ti coñeces a unha. Non lembras unha rapaza loira que che presentei na praia? Unha de pelo curto e bikini azul. A mesma. Lembraste dela? Perfectamente. E que? Que entendería que a invitasedes aínda que fose xorda. Adeus. Esta conversa entre nai e fillo permítenos sinalar as formas do artigo indeterminado, que son as que o noso intelixente chip mostra neste cadro. Por eso, Xaquín dicía un anaco, uns discos, unha rapaza, unhas amigas. E agora, como aínda temos algo de tempo, pasemos o vocabulario desta lección. Amigos, imos aló? Louza. Conxunto de utensilios para o servicio da mesa. Tamén se chama baixela. Prato. Recipiente de louza, metal, plástico, etc. no que se serve a comida. Pode ser chan, fondo e de postre. Coitelo. Instrumento cortante con folla de aceiro e mango. Garfo. Instrumento de 2 ou máis dentes para comer cousas sólidas. Culler. Utensilio en forma de pá para comer cousas líquidas. Cunca. Recipiente cóncavo de porcelana ou barro para líquidos. Tixola. Recipiente que se emprega na cociña para fritir.
Fiestra, abertura na parede para que entren luz e aire. Corredor, parte do interior da casa longa e estreita que comunica varios compartimentos. A modo. Pase niño, devagar, sen presa. Reloxo, aparello para medir o tempo. Cronómetro. Carreiro, camiño moi estreito. Estrada, vía por onde circulan vehículos. Valado, muro que pecha un terreo. Ulo, forma interrogativa que significa onde. Cedo, antes da hora esperada. Anaco, parte pequena dalgo, pedazo, cacho, tamén se aplica ao tempo. Soiño, diminutivo de só, sen compaña e solitario. Loira, da cor do trigo, entre o dourado e o castaño claro. Xorda, que carece total ou parcialmente do sentido do oído. Pois isto foi todo por hoxe. Verémonos na próxima lección. Adeus. Ata a próxima. Adeus. Ata a próxima. ¿Qué pasa? Foi iso? Un terremoto? Amigos, vayan espertando que é hora de traballar. Que hora é? As 10 menos 10. A que hora é a cea? Ás 10:30 quedamos de vernos no restaurante. Pois cun chisco de sorte seremos os penúltimos. Agora que non están meus irmáns, temos moitas probabilidades de sermos os derradeiros. Non sabes cantos voto en falta. Sí. Nun día como hoxe, botarémolos en falta todos. Son tan boa xente, sempre os dous atentos a facerlle a vida agradable aos demais. Teño que recoñecer que miña irmá se fixo así co home. Cun home así, calquera muller se fai agradable. Vaya, moitas gracias. Contigo tamén, home. Non me ves a min? Sí, muller, sí. Vexo.
Pois se és tan amable, axúdame cos botóns de puño, que levo unha hora dalle que dalle e non os dou posto. A Velencioso sí que non hai quen che gañe. Que nos ia dicir hai un ano que eles e nós teríamos un fillo fora da casa. E que os deles e a nosa ían coincidir en Madrid. Sí, ninguén podería imaginalo hai un ano, pero así é a vida. De súpeto, Olalla decide facer xornalismo e ten que irse a Madrid. A meu sobriño saelle traballo en Fuenlabrada e ten que marchar tamén. Xubilase meu cuñado. E que van facer aquí cos fillos e netos aló? Pois eso, facerlles unha visita ben loca. É tan longa. Xa logo levan 2 meses aló. Entróquesnos para ver a Olalla de sábado a luns. Xa, pero Olalla está aquí cada 3 meses. E estará todo o verán cunhas ganas tolas de comer os teus guisos e de telo teu agarimo. E ti non podes ir aló 2 meses porque aquí nós tamén precisamos dos teus guisos e do teu agarimo. Sobre todo dos teus guisos. E agora imos dunha vez, porque senón de certo seremos os derradeiros. Ben. Na conversa que vimos de oír, hai cousas moi interesantes para este curso de iniciación ao idioma galego. Repararon vostedes nas expresións, os teus guisos, o teu agarimo, que empregou o noso querido colaborador e dono da casa, Roserio? Repararon en que diante do adxetivo posesivo en galego sempre vai o artigo determinado? Dicimos a miña casa, non miña casa. O meu coche, non meu coche. As miñas terras, non miñas terras. Os meus cartos, non meus cartos. Sen embargo, os nomes de familiares poden levar ou non artigo antes do posesivo. Podemos dicir, como aparece na conversa da lección, os meus irmáns ou meus irmáns. Vou pedir aos compañeiros que me axuden a poñer algúns exemplos. Por favor. O noso desexo é estarmos sempre xuntos. A nosa ilusión, o noso soño é poder casar asiña. Eso, canto antes. E os nosos pais están de acordo. Seu pai e miña nai serán os padriños. Sí. Escoitaron? Xurxo e Antía dixeron: o noso desexo, a nosa ilusión, o noso soño. Por forza o artigo ten que preceder o posesivo. O falar dos pais, Antía dixo os nosos pais. Tamén co artigo os, precedendo o posesivo nosos. Os nosos pais. En troques, Xurxo dixo seu pai, miña nai, porque ao se tratar de nomes de parentesco, tanto ten poñelo artigo como non. Seu pai ou o seu pai, miña nai ou a miña nai. De acordo? Estou certo de que sí. Tampouco non vai o artigo antes do posesivo nalgúnas expresións admirativas e en expresións vocativas e apelativas. Diremos: miña terra, meu Deus, meu neno, ti retírate. En troques deberemos dicir: a miña terra é fermosa. Os meus amigos son de lonxe. Compre tamén ter en conta que na linguaxe coloquial os nomes das persoas poden levar o artigo determinado diante.
o Roxerio, a Cristina, o Xaquín, a Olalla, o Cuco. Don Severo. Que? Pode arranxar vostede unha frase que recolla canto vimos de explicar? Non é doado, pero, en fin, tentareino. Meus amables telespectadores, como vostedes saben, o Cuco e máis os seus amigos foron nunha excursión do seu colexio ás Rías Baixas. Seus pais e seu irmán quedaron na casa e a súa irmá en Madrid, onde estudia na Facultade de Ciencias da Información. E xa está. Oh, bravo. Estupendo, don Severo, estupendo, moi ben. Bravo. Ah, non é nada. Por favor, déixenos xa. Aínda quero chamar a súa atención sobre outra cuestión, as contraccións do artigo. Na conversa entre Roxerio e Cristina houbo varias. Velaí algunhas. Decatáronse no restaurante. Aí teñen outra, cun chisco de sorte. Ajá, outra máis, nun día coma hoxe. Os demais, co home, cos botóns. Como ven, son varias as contraccións dos artigos determinados e indeterminados. Mais coa axuda inestimable do noso querido Chip, imos velas todas xuntas nun par de cadros moi sinxelos. Primeiro, as contraccións do artigo determinado coas preposicións a, con, de, en e por. Agora as contraccións do artigo indeterminado coas preposicións con, de, en. É preciso ter en conta que as contraccións da preposición a cos artigos o e os escríbense normalmente o con acento e os con acento. Algúns autores escriben ao e aos. En calquera caso, a pronuncia válida é o e os. Vexamos agora o vocabulario da conversa que lles escoitamos a Roxerio e Cristina. Cea, comida que se toma á noite. Derradeiro, o último de todos. Agarimo, cariño, mimo, caricia. Da persoa que é amable no trato dice que é agarimosa. Abelencioso, que ten moita velencia ou maña. Ninguén, ningunha persoa. Moi ben, pois abonda por hoxe, que o tempo non dá para máis. Gracias pola súa amable atención e deica a próxima lección. Adeus. Adeus. Eu fun, ti fuches, el foi. Nos fomos, vos fostes, eles foron. Eu fun, ti fuches, el foi. Nos fomos, vos fostes, eles foron. Eu fun, ti fuches, el foi. Nos fomos, vos fostes, eles foron. Eu fun, ti fuches, el foi. Nos fomos... Hola,
Saben vostedes que o perfecto dos verbos ir e ser coinciden en todas as persoas? Pois sí que é unha boa coincidencia. Como lles dicía, os perfectos dos verbos ir e ser coinciden en todas as persoas. Chip, fai o favor. Así eu podo dicir, eu fun ao campo e eu fun un neno moi fermoso. Podo dicir, el foi ao fútbol e el foi un neno de bo carácter. Entenden? Claro que sí. Vexamos logo que estudia o Cuco. Agora o perfecto do verbo facer. Eu fixen, ti fixeches, el fixo, nos fixemos, vos fixestes, eles fixeron. Eu fixen, ti fixeches, el fixo, nos fixemos, vos fixestes, eles fixeron. Eu fixen. Ti fixeches. El fixo, nos fixemos, vos Hola, fixestes. Pillabán. Que? Fixeche los deberes xa? Fixen. Ah, e que tal? Como che vai o curso? Resultache difícil? Vaime ben. É máis doado do que coidaba. O peor para mí son as letras. Dánseme mellor as ciencias. O peor para ti é que non tes paciencia para ler devagar. Sempre fuches moi inquedo. Por eso non son bon deporte. O xenio faime correr e brincar. Neso saíches a min. Eu tamén fui un bo atleta. Ainda que agora non o pareza. Agora tes moito bandullo. Home, Cuco, bandullo non, Teño algo frouxos os músculos abdominais e saime un pouco de barriga. Pero de bandullo nada, Eso é bandullo, papá. Estás feito un barrigudo. É de estar todo o día sentado e de andar en coche. Habías de verme de rapaz, chascadiño de todo. E por que non fas footing? Xa ves, é que a min o correr non me vai. Non me vexo eu ás carreiras pola rúa como a un neno. Pois anda en bicicleta. Tela de Xaquín que che presta encantado. É que eu nunca souben andar ben en bicicleta. Aquela vez que montei na aldea, lembraste? Xa viches como rematou todo. Non, moi ben non rematou. Sabes unha cousa? Quizáis vai ao gimnasio. Falárome dun que pusieron pretiño de aquí. E pode que me anime. Viránme ben uns exercicios para endereitar o espiñazo e afortalar o pescozo aquí, nas cervicais. E para baixar o bandullo. Pero, Cuco, onde está o bandullo? O que pasa é que o encorvarme boto o peito para dentro e a barriga para fora, pero de bandullo nada, home. É que cos anos afrouxan os músculos, pero de bandullo nada, Pillabán, de bandullo nada, Non, xa, non teño ollos eu. O que non tes é orellas. Por moito que che explico, non escoitas. Sí que escoito e vexo. A ver se fas isto. Repíteo, a ver, repíteo. Home, xa ahora que non. Ten en conta que estou enferruxeado. Levo moitos anos en facer exercicios.
Pero tento a ver onde chegas. No, non tento, non. A que non toca los pés? Deixa-o xa. Ah, non chegas nin ao seu onllo. Se eu quixese, xa vería, xa. Tenta, papá. Non. Agora, home, que ninguén te ve. Veña. Non ven ninguén? Non, non ven ninguén. Vamos aló. Observa, rapaz. Ai, Cuco, non, Un pouco máis abaixo. non, Cuco, non fagas forzas que me mancas, Cuco. Por pouco me deixas aivado. Estás tolo. Non ves que teño os osos ríxidos, a espiños, cadrís, ai... Todos os osos están ríxidos por mor da vida sedentaria. Ai... A próxima vez xa chegas aos A pés. próxima vez, nin tolo me ves a mí noutra. Pobre don Roserio. Por pouco crema o espiñazo. Os rapaces son o demo. E con razón lle chaman a Cuco o Pillabán. Pero a conversa entre pai e fillo vennos como anelo o dedo para falarmos das partes máis importantes do corpo humano. Coa axuda de don Severo, Xurxo, Antía e Chip, imos ver o vocabulario de hoxe. O corpo divídese en cabeza, tronco e extremidades. Por favor, don Severo, quere sinalar as partes máis importantes da cabeza e dicir os seus nomes, Na cabeza temos por fora o pelo ou cabelo. Dentro temos o cerebro. E no seu interior, os miolos. Algúns temos cerebro ou miolo. Outros teñen cemento, serrín, cortiza. Vale, don Severo, non se alporice. Vexamos agora os nomes das partes da cara ou face. Xurxo, Antía, cando queirades. A fronte ou testa. As tempas ou os sens. As orellas. As sobrecellas ou cellas. Os ollos. As pálpebras, as pestanas. O nariz, as fazulas, as meixelas, os beizos. Os beizos? Os beizos. As xenxivas, os dentes, a lingua, o queixo. A canuga e o pescozo. Moi ben, moi ben, moi ben. Teñan en conta que ás veces, por erro, díselle testa á cabeza. Non é así. A testa é a fronte. Compre saber tamén que a voz cachola, que ás veces empregamos en linguaxe coloquial, só se pode usar como burla ou festivamente nos seres humanos, porque cachola é a do porco. No tronco temos... Os ombros ou ombeiros. O peito. O seu. E que pasa aquí? Nada, continuamos. As costas ou lombo. Nos osos temos as costelas. Xa saben que Eva saiu dunha costela de Adán. E cando Adán viu a Eva, pensou que lle sobraban aínda 10 ou 12 costelas máis. O espiñazo, os cadrís. Dentro están os pulmóns, o fígado, os riles, o corazón. Cuco dicíalle ao pai que tiña bandullo. É un dos nomes coloquiais que lle damos á barriga ou ventre. Outro nome familiar e burlego é andorga. No medio está o embigo. Debaixo das costas temos as nádegas ou cachas, sobre as que nos sentamos. E debaixo do ventre os órganos xenitais, o pene e os testículos nos homes
e a vulva e a vaxina nas mulleres. Non hai que tomar os riles polos cadrís. Os riles son os órganos que eliminan as sustancias nocivas do sangue. Os cadrís son estes osos dos que cando nos doen dicimos que andamos escadrillados. Temos, ademais, os brazos e as mans. E as pernas e os pés. Nos brazos temos os cóbados. Nas pernas témolos e onllos. Nas mans temos os cotobelos ou cotelos e as unllas. Nas pernas temos as canelas e os nocellos ou nocelos. Os músculos das pernas son as coxas. En fin, imos deixar as cousas así. Confío en que nos volvan ver na próxima lección. Amigos, saudemos todos a xentil audiencia. Adeus. Nunca a próxima. Adeus. Voulles contar algo que, aínda que pareza mentira, é rigorosamente certo. A señora María, que en gloria estea, era moi boa cociñeira, aínda que algo despistada. Co sal sempre tiña problemas. Ás veces non botaba sal ningún e ás veces botábao en demasía. Cando facía o caldo soso, o home e mailo fillo dicíanlle: "Esto non ten sal", e ela respondía: "O sal non é bo". O día seguinte íaselle a man e botaba unha presada de sal, que non se tragaba o caldo. De salgado que estaba, isto moito sal ten, protestaban o home mailo fillo. E a señora María retrucáballes: "As comidas en sal non saben a nada". Hola, amigos. Así, con bo humor, comenzamos unha nova lección que o gallá lle resulte divertida. Ti non axudas, Pillabán? Eu axudo a mamá. Sí, señor. Esto está rematado. Coa cea como andamos, Pillabán? Moi ben, xa está todo. Ajá, estupendo. Que? Todo disposto? Todo ás mil maravillas. Pois a cea tamén. Ben, pois poden vilos Alcalá cando queiran. Aí os tes. Se antes o dis... Hola, Cuco. Chegamos tarde, verdade? Non, que va. Hola, Hola, que tal? Cristina. Hola.
Hola, Xavier. Hola. Hola. ¿Qué hay? Hola. ¿Qué tal? Hola, ¿qué tal? Pido perdón aos anfitrións pola demora, mais causas alleas a nosa vontade. Algún problema cos fillos? Ningún problema, foi o Non, tráfico. hoxe os monstros portáronse como santos, ou mellor será decir como anxos, como verdadeiros santiños do ceo. O problema foi o tráfico, pero é que na ponte houve un embotellamento do demo. Chegades moi ben, non vos preocupedes. Xa sabedes que non é o noso costume chegar tarde cando somos os convidados. Pois se chegades un minuto antes, aínda nos colledes arranxando a mesa. Pasade, pasade. Pasade. Cuco, ti tamén. Cristiniña, dame algo para apagar a carraxe que traio no peito. Un whisky, por exemplo. Pois non me parece un remedio malo. Pero sentade. Elena, ven, anda, senta aquí. Cristina, senta tamén ti. Agora, traio as bebidas, Deixa, papá, xa vou eu. Axúdoche, Xaquín? Se queres? Veña. Están moi ben os rapaces, moi guapos os dous. Sí, señor, como o pai. E como a nai. Cuns pais así teñen que sair os fillos vos mozos a forza. Lindos son os vosos. Sí, señor, como o pai. Tío lo demos, sempre con bo humor. Bótalle unha copa, Xavier. Gracias, aquí. Gracias, Cuco. Cuco, que lle querías preguntar a Xavier? Ah, sí, que irmán dun amigo meu leu un libro teu e case morre da risa. Como que case morre logo enfermou? Non, é un dicir. Sería A nosa cinza, unha novela que escribín hai anos sobre as miñas experiencias de estudiante nos tempos do instituto, cando éramos todos felices rapaciños. Era esa? Sí, a nosa cinza. Pois aí telo teu irmán, que o leu hai xa varios anos. Pregúntalle se riu tamén. Sí, foi un libro que leramos en primeiro de bupe. O certo é que todos escachabamos de risa. E Olalla, non che digo nada. Para ela foi divertidísimo. E para min tamén, Xavier, para min tamén. Confésoche que é o que máis me gusta dos teus libros. Pois teño aí o libro do irmán do meu amigo para que llo diques. Pois daquela, adicarello a fulaniño de tal, irmán do amigo dun amigo de Cuco. Que pasamos á mesa. Cando cairades. Veña. Cando ven Olalla? Chega o 25. Xa o 25. Que ben, estaré desilusionadísimos. Imagínate. Ainda non hai 3 meses que se foi, pero danos a impresión de que pasaron 3 anos. E Roxerio tamén a extraña tanto? Igual camín ou máis, pero aparenta que non. Quere facerse o forte e eu deixolle. Típico. Pois eu xa che digo, o da ponte eche o demo. Eu traballo cun yankee e cada vez que pasa por ali, di Mr. Alcala, this is a hell bridge, a ponte do demo. Que é unha desesperación. A obra non a dan acabada. Unha vez botanlle a faixa da esquerda, outra botanlle a faixa da dereita e sempre coches e coches. A min eso alporízamo sangue. É unha cousa que non aturo. Por pouco non ceas coa carraxe. Non, xa me pasou. Logo celebraremos a cea a señora cociñeira. O xoves ao mediodía, cun sol de xusticia, estivemos 20 minutos parados. 20 minutos, cunha calor de morrer. Cuco, o leite está morno, quérelo así. Ah, sí, está ben así. Elena, como foi aquelo de que cando viñeches da Argentina non te entendías co amigo de Xavier? Como? Que non me entendía? Ah, sí, claro, sería en Madrid, con Pousa. É que eu viña da Argentina falando argentino. E para dicir ti, dicía vos. E el pensaba que me refería a ele a outra xente. Así que me respondía, ai, eu podo falar por min, polos máis non. Hai que ver cantas cousas interesantes dixeron os nosos amigos para orientarnos na lección de hoxe. En galego existen nomes con xénero masculino ou feminino, claro está. Pero ás veces este xénero pode resultarnos sorprendente. Lembran vostedes que no conto con que os saudei
Falaba eu do sal? O sal, xénero masculino. Pois na conversa houbo outros casos igualmente curiosos. Quen se lembra de algún outro? Sí, Chip. Xa sei que ti tes memoria de elefante. Que digo de elefante? Perdoa, querido amigo, non quixen subestimarte. Memoria de ordenador. Pero vexámola que teñen don Severo, Antía e Xurxo. O convidado, don Xavier Alcalá, falou da ponte. A ponte, con xénero feminino. Bravo, don Severo. Conserva vostede unha memoria privilexiada. Xurxo? Helena, a convidada, dixo que non tiña o costume. O costume con xénero masculino. Estupendo. Antía, por favor. Xavier Alcalá dixo que tiña o sangue alporizado. O sangue con xénero masculino. O sangue alporizado? Non me extraña. A vostedes tampouco, non si? Tamén Xaquín falou do leite morno. O leite con xénero masculino. Oh, claro, clarísimo como a auga ou como o leite. En fin, isto quere dicir que compre coñecer o xénero de algúns nomes que poden levar ao erro. Agora sí, Chip, danos algúns nomes masculinos curiosos. E agora, algúns nomes femininos. E falando de viaxe, podemos dicir que en xeral son do xénero feminino os nomes que rematan en axe, como paisaxe, rodaxe, dobraxe, romaxe... Continúa, Chip, por favor. En xeral son tamén do xénero feminino os nomes das árbores rematados en eira. Diremos a maceira, a nogueira, a pereira, a meixeira, a cerdeira, etc. Oh, bravo! Pois a pesar do pouco tempo que nos queda, quixera que conxugásemos o perfecto dos verbos haber, estar e ter. Imos aló, Chip? Quere lelo, don Severo? Eu houben, ti houbeches, ela houbo, nos soubemos, vos soubestes, eles, elas souberon. Moi ben! Antía, conxugas ti o estar? Eu estiven, ti estiveches, ela estivo. Nos estivemos, vos estivestes, eles, elas estiveron. Sensacional! Xurxo, rematas ti co perfecto do verbo ter? Eu tiven, ti tiveches, ela tivo. Nos tivemos, vos tivestes, eles, elas tiveron. Pois isto foi todo. Gracias e deica a próxima lección. Adeus. Ola! Con toda seguridade vostedes non supoñen en min certas abelencias que teño. Por exemplo, para o debuxo. Sí, amigos,
Modestia aparte, son un debuxante algo máis que aceptable. Desexan comprobalo? Sí? Pois agora mesmo me poño man á obra. Vou debuxar... a quen? A verdade é que tanto me ten un como a outro, así que debuxarei a Antía. Antía, por favor, queres servirme de modelo? Sí, con moito gusto, don Leonardo. O gusto é meu, mociña. Vexamos. Así estás ben disposta? Sí. Cando vostede queira, don Leonardo. Non sei se poderei debuxala, porque eses ollazos me cegan. Pero, en fin, aló, vou. Moi ben, pero que moi ben, don Leonardo. A verdade é que non lle fixo xusticia porque Antía é moitísimo máis fermosa, pero comprendo que ninguén pode apreciar tanta beleza nunhas poucas liñas, así que está ben, moi ben, don Leonardo. Felicito, sí. Nada deso. Estou moi favorecida. Tratoume con moito agarimo. Gracias, gracias. En verdade todo o mérito está na modelo. Dime, Chip. Gracias. Moitas gracias, Chip. Sodes todos moi xenerosos. Pero non son eu só quen sente esta vocación artística. Aquí na casa tamén Xaquín debuxa e pinta. Ben, pois, agradezovos que viñésedes, pero agora que estades aquí, xa non me atrevo a mostrarvos nada. Home, pois, para verte, viámonos na rúa, nun bar, nos cantóns, en calquera sitio. Hai que recoñecer que a augardente está boa. Polo menos hai algo que fago Non ben, xa. teñas medo, estou segura de que fas cousas estupendas. Fai, eu vinlle algunhas cousas e pinta moi ben. Eu estou desexando coñecerche algo. Pois ides ver unhas cantas. Poucas, porque as máis delas están en marcar, pero teño aquí algúns debuxos que vos vou mostrar. E ben, a ver que vos parece. Este é un debuxo. Que bo, fíxate. Sí, ten moi boa man. Ademais, non parecen de un principiante. Traballo dun mestre. Non é para tanto, non é para tanto. Xa o creo. Moi bo traballo. Este outro é a imitación dun grabado. Fíxate que expresión, tétrico, Encántame, canta fantasía. Sí. Ademais, traballas cunha gran limpeza. Aquí non cabe a trampa. Xogas moi ben cos contrastes. Podes sentirte feliz. Tamén fago plumiña. Son dos que máis fago agora. Que imaginativo. Sí. Gústame. Non parecen traballos dun mozo tan novo, Claro. Cando se leva algo dentro, levase, daste conta? Sí, é un mozo moi madurecido por dentro. Vale, pero non é para tanto. Xa se lle nota na ollada profunda. Cando empezaches a debuxar? Levo 2 anos traballando moitísimo todo o que podo. Lembro cando eras un rapaciño de 11 ou 12 anos que teu pai me falaba da túa afección e me traía a casa e o estudio
Debuxos teus. Moi imaginativos. Superrealistas. Sí, de rapaz tirábame máis que o realismo o superrealismo. O superrealismo. Agora xa non. Agora sigo interesado por toda a fantasía, pero quixen adquirir unha técnica, algo... Unha base. Unha base, sí. Por eso prefiro partir da realidade. E por eso debuxo moita paisaxe, retratos, bodegóns... Claro, claro. Eso é moi bo porque che dá o que te dis. Unha base forte, sólida. Agora vou mostrarvos algún óleo. Son as últimas cousas que fago. E penso que son dun expresionismo feroz. Primeiro pequeniño. Este. Que bonito e que forza ten. Sí, sí. Ten a liña rexia. E as cores moi audaces. Teño algúns máis, espérate. Encántame os azuis, son tan difíciles. Este xogo é moi fermoso. Moi ben, moi ben. E cando é a exposición? A exposición témola prevista para finais do mes. Somos 5 novatos. É unha colectiva. Por que non faz unha individual? Porque calquera se atreve a presentarse só a unha exposición. Ti podes facelo cando queiras, home. Este é un encanto. Moi original. Xa verás como che vai resultar unha experiencia moi interesante. Que original. Que perspectiva máis simpática ten. Sí, perspectiva aérea. Ten algo de cómic, pero o óleo é moito traballo. Sí, moi laborioso. Este foime especialmente difícil porque son moitas figuras. Para volverte tolo, es ademais un home de paciencia. Xa lles dicía eu que nesta casa somos 2 artistas. Aínda que hoxe cos 2 egrexios visitantes isto semellaba o Parnaso. Éramos 4. Ben, a conversa que rematamos de escoitar serviunos para lembrar algo do estudiado anteriormente. Así, escoitamos dicir a Xaquín ides ver unhas cantas. E comprobamos unha vez máis que a perífrase do verbo ir seguido dun infinitivo non leva a preposición a. Non dicimos ides a ver, senón ides ver. Non é verdade, Chip? Claro. Pois vimos tamén o emprego dos artigos e das súas contraccións. Por exemplo, cando María Elena Gago dixo: ademais, non parece dun principiante. E cando Carpo afirmou: xogas moi ben cos contrastes. Houbo na conversa outras contraccións como nos, nun, na, dos, da, etc. E tamén Alberto Carpo nos lembrou a necesidade de empregar o verbo haber na vez do facer cando falamos dun tempo indeterminado. Dixo: hai moito tempo. Pero xa que estamos a lembrar o estudiado anteriormente, vos será que atendamos ao vocabulario da lección 9 que non tivemos tempo a comentar. Ao falar dos nomes con xénero feminino, Chip puxo este cadro con nomes de árbores. Vanme permitir que sexa eu quen comente este vocabulario, valéndome duns debuxos sinxelos que para esta situación fará o noso querido Chip. A maceira dá mazás. A nogueira dá noces. A pereira dá peras. A ameixeira dá ameixas. E a cerdeira dá cereixas. E máis nada. Adeus.
Ola, como lles vai? Nunha lección anterior, unha cea dos nosos amigos e colaboradores cos seus invitados permitiunos falar do xénero en distintos nomes, pero, por falta de tempo, non dixemos algo verdadeiramente importante. Os nomes das distintas comidas do día, que son Chip. Como na pantalla aparecen por orde cronolóxica, é doado deducir que o almorzo é a primeira comida do día, o xantar a comida do mediodía, a merenda a comida lixeira que se fai á tardiña, a cea a derradeira comida do día, o serán ou a noite. Que ben queda un despois de cumprir co seu deber. Non puiden pegar ollo en toda a noite, amoucado por non lles dar onte esta explicación. Así que van perdoarme, pero... vou dar unha sonadiña. Lembradevos de que na clase donte desenrolamos o cadrado dunha suma e o cadrado dunha diferencia. Dixemos que o cadrado da suma é igual ao cadrado do primeiro termo, máis o dobre do primeiro polo segundo, máis o cadrado do segundo. E no caso da diferencia, o cadrado do primeiro menos o dobre do primeiro polo segundo, máis o cadrado do segundo. Estas son dúas expresións notables que as necesitaredes doxe en adiante para resolver moitos exercicios neste curso e tamén nos cursos seguintes. Outra expresión notable é a suma dos dous termos pola diferencia dos mesmos, que é o cadrado do primeiro termo menos o cadrado do segundo. A ver, quen de vos se atreve a facer a demostración, Ti, por exemplo, Sara. X máis A por X menos A. X por X, X ao cadrado. Mais por menos, menos. X por A, XA. Mais por máis, máis. A por X, AX. Mais por menos, menos. A por A ao cadrado. X ao cadrado, isto anúlase, menos A ao cadrado. Aquí acaba de demostrar a vosa compañeira como efectivamente o produto destes dous factores dá o cadrado do primeiro menos o cadrado do segundo. Moi ben, séntate, gracias. Ben, pois con isto queda rematada a clase de hoxe, así que deica mañá. Sara é tan boa como a ti nas matemáticas. Tan boa como a min non, mellor que a mí. É unha pólvora. Tamén é moito máis guapa que ti. Ti tamén. Sara, ben, fai o favor. Que foi? Dame a receita, que Cuco non quere darma. Cal receita? Que teño que facer para saber tanto de matemáticas como a vos? Pois estudiar tanto como a nós. Esa receita xa lla dei eu. Pois ese remedio non me vale, porque eu estudio máis que a vos.
Veña, que vas a estudiar ti? Veña, xa. Non, ala vos. Hai que poñer os cómodos enriba da mesa, machiño. Non che hai máis receita ca esa. Non hai outra? Non, non hai. Que lle imos facer? Sariña, dime logo que debo facer para ter un corpo tan xeitoso como o teu. Que diaños de rapaces? Fixéronnos rir coas súas ocorrencias. Por certo que a conversa foi moi interesante para o estudio do galego. Repararon en que varias veces dixeron coma e ca na vez de como e que? Non? Vexamos coa axuda de Chip eses casos. Telos todos na memoria? Para Chip estas cousas son do máis sinxelo. Ele todo cerebro, todo memoria. As operacións que lle deprendía a mestra aos rapaces eran para ti pecata minuta, non si, Chip? Xa o sabía eu. Pois veña, escolle na conversa as frases que nos interesan. Gracias, Chip. Por que din coma en vez de como? Porque nas frases comparativas, coma é a partícula que se utiliza cando queremos facer comparacións de igualdade. Moncho comparou a Sara con Cuco e Cuco comparouse con Sara. Lembrémolo. Pero hai máis, non si, Chip? Que dixo Cuco ao remate da frase? E que dixo despois Moncho? Por que din ca e non que? Porque nas frases comparativas de superioridade e inferioridade cae a partícula comparativa galega. Frases comparativas semellantes a estas, houbo outras na conversa, verdade, Chip? Pois eso foi todo. Queresme tanto como eu a ti? Quérote máis do que ti me queres a min. Pois a min paréceme que me queres menos do que eu a ti. Non, prendiña. Ti queresme a min menos do que eu a ti. Tan cursi é el como a ela e ela como a el. Don Severo, pense que tamén vostede foi novo como a eles. É tan romántico ou máis ca eles. Eu nunca. Que sí, don Severo. Xa máis. Máis ca ti. Menos ca min. Máis ca ti. Menos ca min. Unha estrela que perdeu o ceo non aparece. Pola túa fiestra entrou nos teus ollos
resplandece. Do teu corazón ao meu, todo é camiño levián, con rosas e carabéis plantados da miña man. Falade quedo, namorados, que as pedras teñen oídos. Os amoriños calados sempre son os máis queridos. Oh, amor, que bonito, que fermoso, que belido é o amor. Non lle parece, don Severo? Bah, déxeme en paz. Amor, parvadas, bah. Don Severo non entende que Xurxo e Antía están na plenitude do amor. Xa saben, ese fermoso parentesco entre o furacán e a brisa. Oh, o amor. Ola. Tiñamos idea de marcalos hai tempo, pero foron pasando os días e agora xa veño con presa. Moi ben. Para cando os necesita? A miña filla chega o día 25 e quero telos polo menos un día antes. Non teña cuidado, que para esa data estarán feitos. Teredes tempo? Si temos, non se preocupe. Pois, daquela, imos escoller unha moldura bonitiña e non moi cara, Moi ben. De algunha cor en concreto? Eu tiña a idea de poñerlles molduras de cores distintas. A ti que che parece? Paréceme ben. Temos aquí estas. En cores moi ledas que poden irlles ben. Son bonitas, sí. Podemos probar esta gris cun paspartú máis clariño. Temos varios, este e este outro, que poden irlle ben os dous. Pois, mira, este gústame. E a ti? Sí, queda moi ben. Poñeremoslle un fío da mesma cor. Probamos. Que tal? Sí. Non lle gusta moito. Non sei. Gustache máis a ti que a min. Ben, eu vexo ben así, aínda que ese no fío tamén me gusta. Pero tamén me gusta así. Pois non lle poñas. Ben. Canto custa así? Agarde. $4.700 pesetas. Algo caro, non? Ben, a moldura é boa. Esta é máis cara que a miña ou non? Esa é aínda máis cara que a súa, porque é italiana. Ben, entón... Ese debuxo montao así, con esa moldura, ese paspartú, ese enfío. Moi ben. De acordo? Agora imos escoller para o outro.
Gustache esta de dúas cores? Sí, esa queda moi ben con este paspartú. Ainda onte entregamos un así e quedou precioso. E o prezo resulta máis caro co meu? Algo máis caro co seu, sí. Porque este levaba un fío prateado. A canto chega logo? Pois chega a 5.048, 5.000. Pois... faime os dous. Moi ben. Dasmos o día 24, verdade? Sí, voulle poñer a data do 23 para que non teña que andar en apuros. Ai, moi ben. Pois agradezo, cho. Gracias a vostede. Ala, Adeus. deica logo. Estou certo de que moitos de vostedes observaron algunhas cousas importantes na conversa entre Cristina e a dependenta. Por exemplo, que as cores son do xénero feminino. Dicimos a cor rosa, a cor azul, a cor branca, a cor vermella, a cor marela. Non é certo, Chip? Pois fai o favor de escribilo para que ninguén o esqueza. A cor verde, unha cor verde, dunha cor verde. Iso é. Por certo, decatáronse de que os poetas mediterráneos falan da cor azul do mar mentres que os nosos din a cor verde do mar? Don Severo, como dicía o romance de Don Gaiferos? Pechou os seus ollos verdes, verdes como auga do mar. Claro, porque o Océano Atlántico é de cor verde e o Mediterráneo azul. Azuis son os ollos de Xurxo. Sigamos a repasar a conversa que Cristina tivo coa dependenta da tenda de molduras. Na lección anterior vimos como se construían as frases comparativas con K e do que. Chip? Lembrábano? Como non? Pois nesta conversa Cristina dixo: mais a ti, Camin. Chip, por favor. O K comparativo vai seguido nesta frase da preposición a. Por eso, aínda que o falar eses dous as poidan contraerse, na escrita vai así: K-A, mais a ti, Camin. Tamén Cristina dixo: Chip, axúdame. Esta é máis cara que a miña, ou non? Aquí temos unha contracción entre o K comparativo e o artigo a, que, como saben, vai sempre antes do posesivo. Non debemos confundir a preposición a co artigo definido a. No primeiro caso non se representa contracción, no segundo, sí. Eso explica o Chip. Eso é. A contracción represéntase na escrita co acento ortográfico sobre o a. Pero na conversa houbo outros exemplos semellantes. Lembren, pois, amigos, que o K comparativo contrae cos artigos o a, os as, do xeito seguinte. Chip? Rematamos con algúns exemplos que nos ofrecen Antía, Xurxo e Don Severo. Os teus ollos son máis fermosos cos meus. Non, non. Os teus son máis velidos cos meus.
A túa boca é máis pequena que a miña. O teu nariz é máis pequeno co meu. A miña paciencia é máis pequena que a vosa desvergonza. Confío en que o sentido do humor de todos vostedes non sexa menor co noso. Refírome ao de Chip e o meu, claro. Adeus. Adeus, adeus, adeus. Adeus, amigos de Caballo. Adeus. ¿25 por 25? 625. Está ben, Chip? Oh. 65 por 65? 4.225. Chip. Oh. É increíble. Moi ben. Oh. Que inteligente. Oh. 95 por 95? 9.025. Sí, Chip. Pero como fai? Como? Como nos telefilmes de suspense, a solución mañá. Vai ti, a ver se chega. Que me dices? Nada, que sempre se retrasan as cousas. Xa ven, escoito o bruído. Sí, sí que ven, aí está. Sei que é unha parvada, pero teño uns nervios comigo. Nin que viñese do Canadá. Non, son chasire, niño, non podo remediar. Nin falta que fai, que ia ser de nós se cambiases. Xa a tes aquí, xa está contigo. Non sabe lo leda que estou de tela uns días na casa. E non sabe lo ledo que estou eu, o ledos que están os rapaces e o leda que vai estar ela con todos nós. Mamá, papá, aí está a olla. Veña, vamos, veña. Olalla. Todos xuntos outra vez. Parece un soño. Si veño cada 3 meses. Sí, que semellan séculos. Exagerada. A verdade é que tamén eu tiña ganas de estar convosco. Cuquiño. Ola, sabes unha cousa? O que? Que un amigo de papá coñece o presidente do Real Madrid. E cando eu te vai a ver, vou ir cunha carta súa para que me presenten a Bullo e a Romai. Que sorte. Vos estades todos guapísimos. E como me vedes a mí? Moi ben. Estupenda. Sí? Estás como sempre.
Algo máis gorda. Onde te de lo coche aí? Hai que facer unha foto aquí no aeroporto. Moi ben. Poñedevos todos que afago eu, Non, papá. Ti non, por Veña, favor, papá, veña. non. Pero que pasa? Non vos fiedes de min? Pois sinto moito, pero a primeira fago eu. Todos quietos, Xaquín, un pouco a dereita que non te vexo. Así, así. Moi ben, moi ben. Papá, Pero que che pasa agora? quítalle a tapa ao xentino. Pásalle calquera, non? Mira, agora mirado pasearo. Mirade para aquí. Encadra ben. Quietos, pero que pasa? Atención ao diafragma. Por que non vais e se lle dei? Que pasa aquí? Pasache la película. Se pasache la película. A película, claro, sí. Xa está. Agora, arrimádevos. Arrimádevos ben. 1, 2 e 3. Ben. Xa temos a familia completa baixo o mesmo teito. Hoxe este é un fogar verdadeiramente feliz. Cristina e Roxerio séntense ditosos arrodeados dos 3 fillos. Compréndese porque son uns rapaces boísimos. Non é verdade, amigos? Sí. E que guapa está Olalla, Oh, sí. Don Severo, non lle parece guapa a moza da casa? Pareceme moi guapa e de moi bon xeito, non como a outras. E a ti, Antía, non che gusta Olalla? Gústame moitísimo, pero non o digo porque lle vexo certa semellanza comigo. Semellanza contigo? Venas vostedes parecidas? Sí, a min aseméllanseme. Só por fora. Que, Chip? Claro que sí, Chip. Tanto como Antía. Pero vaiamos agora á lección de galego, porque o encontro familiar permitiu que aparecesen as distintas formas do pronome persoal, que Chip vai recoller en 3 cadros. Primeiro as do pronome persoal en primeira persoa. Chip, cando queiras. Eu, me, min, comigo. Nos, connosco. Agora as da segunda persoa. Ti, te, che, contigo. Vos, convosco. Agora imos coa terceira persoa. El, ela, o, a, lle. Eles, elas, os, as, lles. Varias destas formas pronominais saíron na conversa da familia no aeroporto.
Estamos cun tema importante no que teremos de deternos máis dunha lección. Pero hoxe ímonos despedir xa coa ledicia da xente da casa, os mellores desexos para todos vostedes e a promesa de don Severo de deprendernos la trécola para facer de memoria os cadrados dos números rematados en 5. Adeus, adeus. Adeus, queridos amigos. Adeus. Hasta la próxima. por 15. 225. 25 por 25. 625. 35 por 35. 1225. 45 por 45. 2025. Estan ben esas contas, Chip? 55 por 55. 3025. 65 por 65. 4225. 75 por 75. 5625. E non pregunta vostede, don Leonardo? Non, gracias. Sigan vostedes. 85 por 85. 7225. 95 por 95. 9025. Resultados exactos, Chip. Pero díganos, don Severo, prégolle que non lo diga, unha trampa. Non hai trampa ningunha, don Leonardo. Compre facer unha multiplicación sinxela, nada máis. Vexamos. Chip, queres escribir as operacións cos factores e cada seu produto? Observen que en todos os produtos as dúas últimas cifras son o 2 e máis lo 5. Na cifra das decenas, o 2 e na das unidades, o 5. É dicir, todos os produtos rematan en 25. ¿Estamos de acordo? Sí. Sí, sí. Sí. Pois agora observen que as cifras anteriores, a das unidades de millar e a das centenas, constitúen un número que ven ser o produto da primeira cifra dos factores por esa mesma cifra incrementada nunha unidade. Entenden? Non. Non? Non. Pero se é facilísimo. Chi, fai o favor de deixar indicadas as operacións e borra os resultados. Que temos na primeira cifra dos primeiros factores? Un? Pois multiplicámolo por 2. 1 por 2 igual a 2. Escribimos 225. Que temos nos segundos? 2. Pois multiplicámolo por 3. 2 por 3 igual a 6. Escribimos 625. Que temos despois? 3. Pois multiplicámolo por 4. 3 por 4 igual a 12. Escribimos 1225. Ja. Xa o collín. Sempre hai que multiplicar a primeira cifra pola seguinte. Eso é, sí, señor. Por favor, déixeme a min, don Seve. Que temos aquí? Un 4? Pois multiplicámolo por 5. 4 por 5, 20. E escribimos 2025. ¡Que ben! Que temos aquí? Un 5? Pois multiplicámolo por 6. 5 por 6 igual a 30. Escribimos 3025. Así? Que sinxelo! Agora eu, que temos aquí? Un 6. Pois multiplicámolo por 7. 6 por 7 igual a 42. Escribimos 4225. Vaya, pois sí que é doado.
Cuénteme, Xurxo. Non, deixeme unha operación máis. Por idade, Por idade. As mulleres primeiro. Son coma nenos. Son coma nenos. Bos días, mamá. Bos días, nena. Que tal dormiches na túa cama? Mellor que Madrid. Queres un zume? Sí. Que che apetece xantar hoxe? Peixe. Calquera peixe. Hai 3 meses non se che daba por el. Agora adoro. Dicíamo teu pai e eu non quería creelo. Que che dicía o papá? Que cando voltases a casa ías tolear pola miña comida. Pois tiña razón, papá. Sí, señor. Hai que recoñecelo. Non sabes canto me lembrei dos teus guisos de carne, das túas caldeiradas, dos teus peixes ao forno. En fin, que ti non cociñaches nada. Mais ben pouco, a verdade. Entre as clases da facultade e as clases de idiomas, non me sobraba moito tempo. Entre lavar, pranchar e tomar unha copa íaseme todo. Moitas veces pensei ir aló uns días por verte e axudarte. Non te preocupes por mí, mamá. Eu amañome ben. E Xaquín e Cuco precisan máis de ti do que preciso eu. É certo. Díchelo, neno, falouche e bicoute como se houvese un ano que non te vía. E onte estivo todo o día comigo. Quérete moito, aínda que cale, e lembrase a cada hora de ti. Sabes que che digo? Que eu tamén vos boto en falta. Sí, pero a vida é cruel e exixe moito sacrificio. Sí, levas unha vida moi sacrificada, desde logo. Na conversa que tiveron Cristina e Olalla xurdiron as formas te e che, que viramos no cadro da segunda persoa do pronome na lección anterior. Chip? Te úsase sempre que faga oficio de complemento directo na oración. Isto é, cando recibe directamente a acción do verbo. Que dicía Cristina? Quérete, dixo Cristina. E dixo ben, quérete e non quéreche. Porque estamos ante un obxeto directo. Tamén se usa te cos verbos pronominais e reflexivos. Que dicía Olalla? Non te preocupes. Te e non che, porque estamos cun verbo pronominal. Preocuparse. Imos agora co che. Cando se emprega che? Cando fai oficio de complemento indirecto. Isto é, cando recibe indirectamente a acción do verbo. Que dicía Olalla? Que che dicía o papá? Che e non te. Velaí agora unha frase de Cristina na que aparecen xuntos te e che. Verte e axudarche. Te e che. Compre que poñan moita atención para empregar atinadamente estas formas pronominais que xorden na conversa de cada día. Vexamos algúns exemplos máis. Queresme? Antía, quérote. Quérote. Te. Repíteme que sí. Repítoche que sí.
Repítoche. Che. Que che parece? Que lle parece a vostede, don Leonardo? Que lles parece a vostedes, señores? E ou non é isto un relaxo? Quérote, ámote, bícote, cómote. Non hai pudor, non hai respeto, non hai vergonza. Nin tempo. Tampouco hai tempo para máis. Deica a próxima lección. Adeus. Adeus. Adeus.